Despois dun mes de máximas restriccións, a comunidade galega comeza unha nova desescalada. Cada área sanitaria terá unha restricción segundo a súa incidencia. A zona de Pontevedra Salnés atópase no nivel 2 de alerta. Sí, máis ou menos, que se pode mover dentro da área sanitaria, a hostelería pode abrir. O cierre perimetral e máis os ingresos. Hombre, algunas sí. Muchas no, porque no está muy claro la cosa, la verdad. Bueno, que abre la hostelería hasta las 6, ¿no? Y la verdad que no sé nada más. Sí, sé que abren os bares e que están, creo que hasta as 6 da tarde, pero fora nas terrazas, o sea, dentro non se pode pasar, pero estamos así todos un pouco... Non é factible mirar todos os días o BOE, estamos xa parvos da cabeza. A hostalería pode abrir só nas terrazas a un 50%. O regreso do sector é a medida que máis coñece a veciñanza. Na maioría dos casos mostranse a favor do seu regreso. Bien, me parece bien, pero que le tendrían que dar máis cancha e que só se pueden las terrazas. A min pareceme que o que fixeron coa hostelería foi un pouco fuerte. Pois, home, pareceme ben, por menos a parte das terrazas, pareceme que fai falta. O que xera máis dúbidas é o peche perimetral. Actualmente os veciños da área sanitaria poden moverse por todos os municipios da zona sen ningunha excepción. Sí, área sanitaria que incluye 26 concellos. Que Cambaros ten unha zona roxa de alta no nivel 1. Pues la verdad que no mucho. Pontevedra, sí puedo ir. Y a Santiago, la verdad, non lo tengo muy claro si puedo ir ou non puedo ir. Mais divididos atópanse a hora de valorar se as medidas chegan a tempo ou deberían retrasarse unhas semanas máis. Penso que priva a economía. No sé si esto nos va a traer algo bueno. Yo preferiría esperar una semanita, 2 semanitas más. Estoy a favor, pero creo que deberían de abrir aún más la mano. Porque con las ayudas que dan no es suficiente para, en el caso de los hosteleros. Están aí o comité de expertos, supuestamente quero pensar que os nosos gobernantes que se rixen por eso e que non é cedo, entendo que fan desde a prudencia. Outra das medidas que regulan estas novas restriccións son as xuntanzas. Neste nivel 2 de alerta permítense as reunións de máximo 4 persoas non conviventes.